Si, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel, efectivamente, o Depor masculino xogando contra o Celta B. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Boa tarde, Maldeollers, benvidos ao capítulo 8, temporada segunda do vosso podcast galego de terror favorito, o podcast que facemos para alienarnos do futebol, e como sempre estamos aquí, José Pineda, Miguel, hecho. Hola, boas, que tal? Boas, que tal? E nada, antes de volver un pouco ao Yalo, vamos a pasar brevemente algúns comentarios que temos unha votación pendente. É verdade. Lanzamos unha pregunta ao povo sobre favoritos de vidas, ¿no? Os resultados son os seguintes. Ti votaches, Miguel? Si, eu votei. Vale. Eu votei tamén. Eu non. Pois hai un empate. Empate entre 40% recomendación, 40% me. Bueno, é maioritariamente a xente, pois, mellor que peor. Que saberá o povo. Tolerou. O povo é soberano. Pois nada, este vai ser o último sondaxe que se lance e pasamos directamente a comentarios. Coméntanos Momiño no capítulo que fixemos sobre Misery. E boas, xa case estou ao día, perdade que sigo comentando con retraso. Estades algo errado iso de escrever o argumento do filme. O manuscrito que o prota remata de escrever non é o último de Misery, é o primeiro que fai que non vai de Misery, de que en el está farto. Por iso é tan duro para el que llo faga queimar. Ela merca o último da saga na tenda da vila, cando o ten recén secuestrado, está a lelo recén editado. De aí que cando ela lle fai escrever un final, teña que inventar unha resurrección para Misery en cuestión. Xa que a morte dela xa está editada e comercializada. Por certo, Rob Reiner e William Goldman axudaron notablemente a miña felicidade na infancia e xuventude como agora, pues, como agora na miña madurez, entendo que di, porque hai un vos por aí que non sei tú. Como agora nós. Vos, claro. Vale, correcto. Obrigado, que lindas palabras. Estaba dicindo vos. É a mellor. Toma peloteo, ja, apertas. Pois, sí, bueno, pues moi ben. Non acaba aquí o comentario. Bueno, de todos os xeitos moi boa corrección porque lle dá un plus aí a personaxe, sí, claro. Bueno, pois continúa. Estou de acordo con Churi en que A Princesa Prometida é dos mellores libros que li na miña vida. Recomendación: poucas cousas máis divertidas teñen pasado polas miñas mans, e que conste, creo que son o único ser humano vivo que veo o filme no cine, por suposto, xunto con Conta Conmigo. É desas pelis da infancia das que sei os diálogos e procuro utilizar as frases na miña vida cotidiana, aínda que non veña conto, non? Ala, xa paro de rajar, que me tocachedes a pataquiña. Pois nada, moito obrigado sempre, Momiño, xa estás casi aí, estás aí. Moi grande, Momiño. E tamén coméntanos o Dilo,
como está facendo últimamente todas as semanas, comentan o último de Visit. Boas, equipa, máis unha vez asisto a miña cita con vos. Desta vez especialmente afectado pola nova de que Miguel chegou aos fatídicos e sacros 73. Tranquilo, de todo se sae. Se pasaches os 23, os 73 non son nada. Eu pasarei nos en breves. Neste programa volvede soar mellor, cosa que se agradece, aínda que, se me permitides un consello constructivo, a que subille un pouco o volume a Pineda, non? Pois agora mesmo. Sí. En cuanto a inquérito sobre os favoritos de marras eses, non vou poder participar, xa que hoxe en día non vexo series. Prefiro gastar o meu tempo vendo filmes que entrar nesa tendencia de ver unha serie nova cada semana. Acho que isto produce que a serie do momento sexa a mellor serie da historia. Só durante a semana que dura o hype. Mas aceitados votos ao show, voto prevención. Aquí estamos, bueno, aquí xa teríamos un triple empate, E nada, queda aí patente que os favoritos de Odilo non somos nin ti, mais eu, Miguel. Non é un pseudónimo, non estou descobrendo a verdade. Non vou falar xa de Shyamalan nen de Argento, que xa é moita chapa que os estou a dar. Só dicer que gosto moito de que traiades Amarelos. O próximo día, a ver se comentou algo de Tenebrae, ou vos conto algunha historia da miña vida, depende de como me dea. Abur. Bueno, abrazo, Odilo. Graciñas. Gracias, Odilo. E bueno, e poucos máis comentarios. Dani Cao califica os favoritos de Midas como un montón de merda, ¿no? Sí, parafraseando a Jurassic Park. Un enlace, un vídeo de Jurassic Park cando Jeff Goldblum se encontrase con unha merda xigante dun dinosaurio. Pues sí, e pouco máis, diría. Non temos moito máis así que comentar nas redes. Eso, como sempre, estamos en Facebook, en Instagram, en Twitter, na propia página maldeollo.agora.gal e en iVoox. Bueno, pues volvemos ao llano depois de tocalo en Seguido na Perla Asesino e en Non sei se viste un paperino, chega a vez neste caso de Argento, ¿no? Como comentei semanas anteriores, eu escollín este filme non porque sexa o meu favorito de Argento, que tal vez non sexa, pero sí porque reúne, pues eso, ¿no? Primeiro, ser un filme de Argento que non pasara por aquí, e ter a John Saxon e a Daria Nicolodi, que recentemente pues, morreron este ano, 2020. Ademais, a actriz fai un par de semanas, non? Sí, hai relativamente pouco. E nada, eu, bueno, esta xa vin varias veces e tal, pero vos enfrentabades a ela por primeira vez, non? Sí. Entón, pois, bueno, como que vos pareceu, a ver? Pois a mí parece unha película entretida, así que costoume entrar nun momento porque non sei, como o estilo, o tema dese que parecíame un pouco eso que os comentei un pouco de filme do Destape. Sí, filme do Destape. No, e logo a verdade é que eso se deixas eso, digamos, ao lado esas cousiñas. Ti entras entre que vas aí pensando quen pode ser o asasino, que va quizáis un pouco tramposa peli en algún momento porque como que dache algunha pista que non... Sí, un red herring deste. Pero eso, ben entretida, non podo decir outra cousa. Sí, para mí mantén todo, bueno, o que debe ter un llano, non? Ese asunto de investigación, as mortes, tal. Bueno, pues tamén chegou un punto que eu estaba convencido de que xa sabía como era a resolución, ¿no? do filme, para nada, vamos, peguei un par de volantazos vos. O que sí, bueno, estou de acordo en que quizáis está un pouco forzado como se suceden os acontecementos, non? En pos da trama e tal, pero vamos, moi entretido. Dos diálogos que pasaron por aquí quizáis é o que menos me gustou e tal, pero bueno, ainda así, genial, con ganas de máis diálogos, por suposto. Sí, bueno, eso xa comentaremos agora cando entremos no segundo bloco e falamos un pouco de Argento, que, a ver, é un realizador que non se preocupa demasiado pola lógica argumental, ¿no? Pola
consistencia da narración, sino máis por unha cuestión de xerar certas sensacións estéticas e xerar certo clima, atmosfera, ¿no? Pero se vas ao digamos estrictamente ao enredo, ao que acontece ali, poucos filmes del teñen coherencia, ¿no? Consistencia argumental. E aquí, bueno, xa comentaremos aquí hai, bueno, xa que hai cosas un pouco evidenciais. Un pouco ao rollo Piquer Simón, non? De sí, quero chegar até aquí e, bueno, vamos a la situación para chegar a... No caso de Piquer Simón, de feito, eu creo que é unha influencia bastante notable Argento, porque, sobre todo en Mil gritos tiene la noche, o inicio e as motivacións do asesino e tal prácticamente están copiadas de Profundo Rosso e bueno, incluso poderían parecerse as do asesino en Tenebrae, que non o dicimos, pero é Tenebrae o filme que vamos a falar. Tenebrae de Argento. Pois, bueno, se vos parece facemos a pausa musical de costume e entramos a comentar o filme. Ben.
Bon, estamos aquí novamente, o segundo bloco do capítulo 8 da segunda temporada de Mal de Ollo. Hoxe dedicámolo a Tenebrae, de Darío Argento, filme de 1982. Filme que se inscribe no subxénero giallo. Vou dicir un pouco brevemente que o giallo, pero bueno, xa falamos del noutros episodios, así que tampouco non nos vamos parar demasiado, ¿no? Pero o giallo é basicamente un thriller, foi un subxénero do thriller, unha mistura de thriller e terror que hubo na Italia desde finais dos 60 até inicios da década dos 80, e que basicamente consistía nun judionit destes, ¿no? O sea, unha pesquisa de saber quen foi o asesino misterioso. Xeralmente a pesquisa é conducida por alguén non profesional, por un detective amador, o sea, por alguén que está a pasar por ali ou se envolvido no crime de alguma maneira. Que máis cousas? Normalmente o asesino ten unha serie de elementos fetichistas, ou ten luvas de coiro preto, está enmascarado, ou non se lle ve a cara, sí. Sempre arrastra un trauma da súa infancia, sí, que desperta na madurez. Ou ten, bueno, eso é máis depende do autor. O trauma, por exemplo, será algo que Argento, por exemplo, utiliza moito. Pero tamén hai heranza de non sei que, diñeiro de non sei cuánto, sabes, motivacións máis materiais, ¿no? Será un preciosismo a hora dos crimes. Sí, eso sí. A hora de narrar estes thrillers e tal, buscan certa estética, certo elemento visual, colorido e tal. E, bueno, máis ou menos sería eso. Depois varían moitos porque chega un momento tamén que o giallo pues, se mistura con outros xéneros e, bueno, vai tomando como camiños diferentes, ¿no? Pero estas serían as características máis ou menos básicas, ¿no? do giallo, e moitas delas débense en grande parte a Darío Argento, ¿no? De que podemos a falar agora porque é o realizador, Sí, eu li, bueno, que unha das súas inspiracións é Mario Bava, que é considerado o creador, non? Do giallo, máis digamos que Darío Argento é o impulsor do xénero. Si, foi o que lle deu un éxito comercial e o que, digamos, cando agora, por exemplo, se fai no giallo, alguén fai un filme que se inspira no giallo, non sei que se inspira en Argento, normalmente. O que se intenta copiar é o estilo visual de Argento. Bueno, pues Argento, por facer unha breve biografía e tal, nace en 1940 en Roma, dunha familia de artistas, mai fotógrafa, pai produtor de cinema, ya que vamos, que xa nace un pouco encamiñado ao éxito. Aquí na biografía teño que ser breve porque tamén Darío Argento ten moito conto. Gosta de alimentar unha certa mística en torno a sí, a súa obra e a súa inspiración. Falar dos outros directores non para ben, a veces. Bueno, falan peor dele, eu creo, moitas veces, pero bueno, en calquer caso, desde pequeno leitor apaixonado de Edgar Allan Poe e dos gialli. Non o dixemos antes, pero giallo son unha colección de Mondadori, da editora italiana, que editaba, pues eso, literatura policial de misterio, tipo pues Agatha Christie, Edgar Wallace, Edgar Allan Poe. Bueno, pues lector con familia de artistas e pai concretamente ligado ao cinema, pois el aproxímase ao cinema como crítico, ¿no? Empieza a facer crítica de cinema, eso pone en relación con xente que está no mundo do tal en concreto, pois el destaca que digamos a súa concepción do que a súa análise, a súa perspectiva analítica dos filmes, ¿no? Coincidía moito co gosto polas imaxes e era moi afín a Sergio Leone. Entón chega a ter relación con el e chega a traballar con el nun guión de Once Upon a Time in the West. Era unha volta al West, pues, de 1968. Encarrégalle de escrever o guión xuntamente con Bernardo Bertolucci, ¿no?
bueno, o sea, mítico spaghetti western, un dos mellores probablemente. E bueno, isto foi como a entrada un pouco no cinema de Argento, ¿no? Aquí, bueno, pues Bertolucci tomará un camiño máis de cinema social ou de testemunha da Italia dos finais dos 60, 70, ¿no? E digamos que Argento tira máis cara a un cinema máis comercial, máis de buscar o xénero, máis de xénero, ¿no? Esto lía, bueno, o lucro, digamos, con este traballo e depois a colaboración co pai que se desvive por encontrar financiación para o primeiro filme de Argentos, porque produciu moitos o pai. Sí, o pai e o irmão, os dous. De feito, o irmão ainda está en activo como produtor e tal. O pai imagino que morrería. Bueno, pues ao final consiguen o diñeiro e en 1970 estrean L'uccello dalle piume de cristal, ¿no? Bueno, pues un dirixido, escrito por Argento. Hai Umberto Lenzi, ¿no? Se vos lembrades do capítulo de Caníbal Holocausto, que di que ele inventou tal, el di que non só inventou o giallo, sino que ademais bueno, pues Argento escribiu este filme na súa casa, ¿no? Incorporando todas as suxestións que él le facía, ¿no? O sea que bueno, que Lenzi di que él tivo man aí, ¿no? Probablemente sexa mentira. Bueno, o sea, que ven sendo un thriller, bueno, que ten o maníaco misterioso con luvas de coiro, con coitela de barbear como arma, bueno, todo tal, ¿no? E ten xa moitos das características que terá Argento, ¿no? Que como, bueno, ao final o crime se resolve un pouco bascullando na memoria de detalles que pasan desapercibidos para o protagonista, bueno. Eso tamén o vemos un pouco, ¿no? Sí, Profundo Rosso e tal. A ti nos falarás ben deste filme. Para mí, eu creo que L'uccello dalle piume de cristal, e depois igual Quatre mosche de Veluto Grigio. Profundo Rosso é espectacular. O Profundo Rosso é moi ilóxica, é un pouco como Tenebrar, ¿vale? Pero eu creo que L'uccello dalle piume de cristal non está mal e... Que chamoume a atención que fora a primeira. Sí. Sí, no, pues é máis obvio que este, ¿no? Por exemplo, é máis tal, pero ten certa elegancia, ten certo gosto artístico, bueno. Foi un fracaso en Italia. O sea, estenouse mal. O tema é que como tiñan distribución internacional, arrasou en Estados Unidos. E entón eso propiciou que houvese unha segunda estrela en Italia. Xa viña cos galóns, digamos, conseguidos do éxito en Estados Unidos, pues volveron a Italia. E aquí xa sei que foi un éxito, ¿no? E isto permitiu xa seguir con dous máis, o sea, xa no ano a seguir pues fa dous filmes máis, ademais empregando animais e números no título, ¿no? O cual encerra unha triloxía, ¿no? L'uccello dalle piume de cristal, Il gatto a 9 code e Quatre mosche de Veluto Grigio, ¿no? Unha triloxía que é a triloxía dos animais, que se chama. Bueno, estas van un pouco na liña do L'uccello dalle piume de cristal, ¿no? Igual o máis diferente Il gatto a 9 code, que o protagonista é un tipo C, bueno, é como moi raro, ¿vale? Como máis diferente. Pero bueno, si todos siguen máis ou menos unha mesma liña de estética e tal, ¿no? Intenta sair de aí, xuntamente co pai e co irmão, o Claudio Argento, que bueno, que intenta facer como un filme que se sae do thriller, do giallo e tal, e fan Le Cinque Giornate, ¿vale? Que é un filme histórico sobre unha revolta piemontesa contra os Austrias, non sei que, protagonizado por Adriano Celentano, que é un cantante bastante famoso na época, Churro e tal. Pois isto non foi unha boa idea, mesmo tendo Celentano e tal, isto non funciona, e entón decide volver a
ao que triunfou, xa. Entón, en 1975 fai Profondo Rosso. Profondo Rosso é xa como grande xalo de Argento, que eso sí que recolle, digamos, toda a imaxinería, todo aspecto visual, todo o absurdo narrativo, ¿no? Toda a exageración, etc., ¿no? Mas aquí comeza a colaboración e amor, digamos, entre Darío Argento e Darío Nicolodi, que participa neste filme. Bueno, pois este é un éxito brutal, enormemente influinte para o cinema que se fixo posteriormente, para o propio subxénero do giallo, que xa non era só copiar, tal era copiar a Argento, xa era un pouco en esa liña. Bueno, eso, un título esencial, por decir de algún modo, ten influencias incluso en producións contemporáneas tipo Saw, o tipo, non sei, Nicolas Winding Refn, o tipo, non sei, altamente influente. Non é o máis divertido, tamén hai que dicilo, non é que ten un ritmo máis, non ten o ritmo que ten Tenebrae, por exemplo, pero bueno, non hai moito máis que dicir. 1977 mete outro bombazo e fai Suspiria. Aquí afástase novamente do giallo, ¿vale? Atención, Suspiria non é un giallo, Suspiria é terror gótico, sobrenatural, ¿vale? Si hubo esa opina. Si, non te impresionou demasiado. No, a verdade é que non. Impactoume ver a Miguel Bosé de xo. Sí. Pero si, non, realmente tampouco gostei moito, Xa, bueno, aí como que víamos comentando, a lógica narrativa non existe, non? É máis a ambientación, o, bueno, a sensación de estar nun pesadelo, nun soño, non? Un pouco a marca, non? Da casa de Argento. Pois, bueno, o sea, aquí comeza unha triloxía tamén. Comeza unha triloxía natural, non? Esta sería a triloxía das tres máis, ¿no? Entón comeza con Suspiria, continúa en 1980 con Inferno, que bueno, que aproveitando tamén un pouco o éxito de Suspiria, pois quere facer as tres seguidas, ¿no? Pero Inferno vai ter bastantes problemas. É unha rodaxe que se fai en Estados Unidos, el cae enfermo penso que de hepatite, non vai así, e ata o punto de que hai partes do filme que son completados por un Mario Bava xa nas últimas, ¿no? E bueno, pues resulta que aparte durante a estancia en Estados Unidos comeza a ser asediado polo seu fan número 1, e entón pues trasladas a Santa Mónica, resulta que este pirado pues encontra en Santa Mónica e vai para Italia, o sea, que recibe chamadas, Sí, porque acusaba de que Suspiria tivera un impacto na súa psique, non? E quedara aí como traumado, sí. Entón quería facer sufrir a Argento, un pirado. Sí. O sea, a mí lembroume moito de Stephen King, mesmo o filme, non? O escritor tamén, como Paul Sheldon en Misery e tal. Sí, pues bueno, todas estas circunstancias e o feito de que non foi o éxito esperado, o Inferno non tivo o mesmo impacto que Suspiria, pois isto fai que se desvíe da triloxía das máis e volva ao giallo, ¿no? Volva a Tenebrae, inspirado pues, nesa experiencia terrible, ¿no? de asedio en Estados Unidos, ¿no? O sea, e ademais o tipo comentaría aí, non? Que dende que deixara de facer giallos, pues non quedara moi contento de como os seus compañeiros colleran o xénero e tal, entón como que quería el voltar a... Claro, que ademais sobrado, en plan, esto fez así. No, pero claro, aquí ten unha certa razón, porque, a ver, o giallo é un subxénero que se queimou moi rápido, tivo bueno, pues eso, o seu inventor Mario Bava, a que non lle foi excesivamente ben co giallo, foi irregular, tivo varios intentos. Lenzi, por exemplo, se que fixo unha triloxía
que eran Orgasmo, Paranoia, Cosirela, Cosiperversa, ¿no? E tal, que son prácticamente indistinguíveis, ¿no? O sea, tú ves un dos filmes, xa viste os restantes, ¿no? Tivo, pois non sei, a calidade artística de Argento, tivo a visión comercial de Sergio Martino, tivo, o sea, hubo como diversos autores que deron o seu pequeno contributo, ¿no? O máis visceral, o máis sangriento de Fulci, ¿no? Pero chegou un momento, xa a mediados, ¿no? A partir de Profundo Rosso, que o xénero se esgota. O sea, se comeza a facer sempre o mesmo, con menor calidade, con menos valor de produción. E cando Argento se pon con Tenebrae, o Giallo está acabado xa. O sea, xa ninguén fai Giallo e de feito comeza xa a importarse en Italia o slasher, que será un subxénero de alguna maneira inspirado ou derivado do Giallo. Sí, porque aquí tamén vemos que, claro, no Giallo sí que era común o tema das navallas, de afeitar e tal, pero aquí hai unha parte en que os asasinatos comezan a ser con hacha, con machados, claro, eso é de máis do slasher, sí. De todas maneiras, eu creo que aí fundamentais para o slasher non tanto Profundo Rosso, sino hai un de Mario Bava que se chama Ecologia del Delito, ou Bahía de Sangue, que prácticamente é Venres 13. Están moitas de Venres 13 e Venres 13, segunda parte sobre todo, está tirado de aí, de Giallo. E hai outro de Sergio Martino que é prácticamente un slasher, que se chama I corpi presentano tracce de violencia carnale, que só polo título pasará por aquí algún día, que tamén é prácticamente un slasher, un asesino mascarado, pero xa máis na liña dos Estados Unidos. Bueno, Tenebrae, chegamos ao filme en cuestión. Que decir del? Seguimos a trayectoria dun escritor, de Paul Neal, que vai a Roma. Entendemos que é de Nova York. Si, eso tamén é un pouco común, que sempre hai unha personaxe que ven de fora. Sí, hai certos planos de Nova York e non sei que. Sí. como nesta de Fulci. Bueno, pues de feito vai ao aeroporto en bici, non? Non autoestrada entre camións ca bici por. E o chofer vai aí levándolle as malas, non? Pois nada, pues este señor ven a facer promoción do seu último libro, que se chama Tenebrae, a Roma. Ali vese co seu como se chama este representante, o seu representante, o seu axente, vamos, que lle vai conseguir pues, unha serie de entrevistas promocionais na televisión, para xornais, tal. Mas durante a estancia de Peter Neal producense toda unha serie de asesinatos que están relacionados, se parecen significativamente co seu novo libro. E esta sería a premisa, até aquí ya non. Cousas a comentar desto. Eso, a peli comeza con unha voz en off que lida polo propio Argento. Sí, non sei italiano. Si, eu a versión que vi foi en inglés, non sei outra. Si, eu tamén. Que, bueno, facía moita gracia o acento. Sí. It's true. No sé qué. Come with me. Sí. Sí, no, eso que xa dende un inicio ves un pouco a importancia que pode ter os libros como escritor. De feito dicíase que isto era como unha especie de ponto final de Argento Giallo, ¿no? E tal vez xa de comezar con un libro, como decir, bueno, pues o subxénero comeza, o sea, a referencia do subxénero é un libro, ¿no? Tal. De feito comeza tamén o Giallo cinematográfico, La ragazza que sapeva troppo, con a protagonista indo a Roma en avión e lendo un libro, ¿no? Entón hai como certos paralelismos e un certo feche, ¿no? Como que Argento di, bueno, pues aquí chegamos Giallo para fechar isto, ¿no? Tamén a música es electrónica, todo, claro, buenísima, con
un ritmo altísimo. Sí, que o grupo Goblin. Que faría un par máis, non? Para faría de Suspiria, faría de Profundo Rosso, penso. Dawn of the Dead tamén. E que xa non estaban xuntos cando os chamaron para facer a música. Non me lembro ben, pero o nome que colleron, non, para traballar no proxecto era os seus apelidos. Simonetti, non sei que. Pero bueno, es que pareceules boa idea xa de retornar e tal, pois para un Yalo, non, de Argento. Está ben. Sí, porque de feito é parte tamén da marca, non? Argento comezou os primeiros que ten, os primeiros Yalos. É Morricone quen pon a música e tal. A partir de, eu creo que non sei se xa no Le Mosque de Luto Grigio ou xa directamente con Profundo Rosso, aquí xa entra en Goblin e dalle un toque. Sí, ten ese toque rock, non? Con sintetizador e tal. Sí. Electrónico moi tamén, quizáis un pouco como se chama progresivo electrónico, así moi raro. Sí. Pois, bueno, a historia era suposta, o sea, foi escrita con Christopher Walken en mente como protagonista, pero non foi posible, así que se ocupou Anthony Franciosa, co cual Argento tivo bastantes problemas, porque, bueno, supoño que os dos tiñan un ego moi grande, pues tal, pero de todos modos eu creo que Christopher Walken tería mellorado o filme. Pensa que eu non sei se para un productor ou alguén comentou, non, que ter escollido a Christopher Walken pois xa estaba como, era evidente que era o final, non? Que como, bueno, pois non sei. Sí, tamén eso, que quería facer unha peli ambiental como 15 anos despois, que no, ao final non. Sí, eso que di él, pero realmente non te dá a entender eso en ningún momento, O único que sí que é certo que a diferencia, por exemplo, de outros filmes de él, que roda en Roma, en Turín, e que se dedican moito, os espacios ten moito a ver co aspecto arquitectónico, ¿no? Do entorno da cidade máis clásico, máis barroco e tal. Aquí escolle como están en Roma porque ten que estar o sea, é como unha Roma abstracta, unha Roma sen pasados, sen ningún elemento distintivo. De feito está rodado nun sitio que se chama Eur, que é por Exposición Universal de Roma, que foi un sitio que construiu o fascismo, bueno, como para unha exposición tal, e acabou como zona residencial e tal, ¿no? Pero que, bueno, é un sitio con edificios Bauhaus, modernos, residenciais, negocios, es que é moito sin o carácter de Roma, non está o Coliseo, non está Fontana de Trevi, non hai eses elementos que tú dis Roma, así que eso. Sí, tamén como que diferencias tamén un pouco porque non utiliza esas cores tan contrastantes como vimos noutros pelis, esos vermellos, verdes. Sí, o que eu creo que non fai aquí, vale? Que por exemplo fai en outros filmes del como Suspiria, Profundo Rosso e tal, é utilizar cores non diaxéticas, o sea, cores que non están na realidade, ou bueno, máis ou menos, Sí. Por exemplo, en Suspiria hai moito filtro vermello, moita luz vermella e tal, sí. Pero un vermello non natural, o sea, que non encontrarías na natureza, ¿no? Aquí, sin embargo, está moi blanco, moi de día, sí. De feito hai un dos crimes que é a plena luz do día medio de xente que non esperas para nada. Sí, pues eu creo que aquí igual o contraste é eso, non? Está no tema de cores moi pálidas e tal, pero contraste co sangue, non? Sí, o sangue moi toda como unha especie de lienzo que pues, Argento salpica de pintura vermella, non? Sí, porque ademais aquí hai unha morte cada 10 minutos de medio, señor. Sí. Si xa inicia esa rapaza que vai de volta a casa, que é un pouco asediada por ese tipo con esa pinta tan rara, Sí. O sea, bueno, eu teño un problema con ese momento, porque penso, o home, bueno, que se ve que vive na rúa, non? O que intenta pues, violar aí a rapaza e tal, podes ver que
testemunha, non? Do primeiro crime, Sí, tal. de que Lisca asustado. E de feito hai un momento que sae por aí outra vez de fondo, non? Rindo mentras a outra vez coller o coche e tal. E dis, bueno, este home é o que sabe realmente a verdade, non? E en algún momento, pues igual é importante. Quedou... Eu tomei por saco. Quedou aí, digo, non entendo desa importancia, non? Que lle dan. No, porque, a ver, eu creo que aquí a lógica durante todo o enredo é que Argento te vai plantando Trampas. red herring, sí, Sí, porque sí. vayas pensando en todo momento que, bueno, pues vayas acumulando sospeitosos. Y sí, o papel dese simplemente aparece como sospeitoso. Sí, claro que cando a parte de inicio non sabes máis ou menos sabes que non vai ser ademais que como que sería demasiado fácil un tipo así da rúa que non que vese que só o moves Sí, pero ni siquiera está prohibitado no sentido que podrían acusarlo, ¿no? Claro. No, eu vía máis como en algún momento este cantará e resolverá aquí, pues, porque é o tipo que non irían a preguntar seguramente. Sí. Pois sí, bueno, pues o que decíamos da localización e tal, está, por lo que se ve, Argento tirou inspiración de Posesión de Zulawski. É un filme, a mí non me gustou nada, pero é un clásico. Non, Bueno, con Isabel Adjani e tal, é bastante raro. O flashback este de no que sae, bueno, que hai o trauma sexual está filmado en Roma tamén, na praia da Capocota, ¿no? E está inspirado toda a escena e tal en Suddenly La Salle, bueno, filme clásico penso que con Lassa Minnelli que eu, por certo, non a coñecía, pero a actriz que fai o flashback é Eva Robbins, é unha actriz transgénero italiana. Sí, sí. Sí, que a mí parece que está moi ben montado esos flashbacks Sí, o tema do fetiche, non? Cos zapatos vermellos. Que é como moi raro está, quedas un pouco mirando así que é isto, por qué está, creo que está ben. Sí, sí. Pois, bueno, depois xa comentamos que tamén hai partes rodadas en New York, pero nada. Sí, ao principio. Bueno, teño aquí apuntado famoso plano secuencia de 2 minutos e medio. Que vos pareceu? Cal foi a vosa impresión? Que cando está esta parella, non? Parella lésbica, sí. Sí, que sí, que é unha saca sobrada. Si aí tomase todo o seu tempo, aí polo tellado, entra pola ventana. A ver, eu entendo que no momento foi, penso que era a primeira vez que se utilizaba esa glúa nunha cosa así, non me lembro do nome, agora busco por aquí. Sí, era Lobo, non sei que. Sí, o Luoco, algo así. Agora busco. Vale, entendo que pois unha cousa dificilísima de facer e tal no momento, non? Mas eu non vexo que pase nada realmente, non? Porque se fosen accións en vez de tellas, pois. Incluso momentos que paran, non? Nas ventanas e tal, non acontece nada ao outro lado, realmente hai moito eso, pois ves as tellas, non? Podo valorar o intento de montar todo iso e tal, mas penso que non aporta realmente nada a escena. Lembroume, salvando a distancia e o paso do tempo tamén, a escena de Assassination Nation, cando vai a cámara por fora, e aí sí que pasan pois, miles de cousas. Comentaba tamén contigo, Ángelo, ao chegar aquí, que, por exemplo, non, cando vimos o de non sei se bicha un paperino, pois que Fulci tamén ten un tipo de rodaxe moi tolo, non? Traveling, zooms e tal. Pero o que si notei é que aí están o servicio de historia, non? Sí, pasando cousas ou te están remarcando algún obxecto. E aquí era como moita parede, moito chan,
Sí, bueno, de algún modo, bueno, sobre todo o que se lee por aí a respecto da interpretación deste plano secuencia, ¿no? É o feito de que, bueno, que xoga un pouco a deformar un pouco o espacio, ¿no? Como perdes un pouco a noción, como que te desorienta en torno a forma da casa e tal, e que de algún modo tamén destaca como a vulnerabilidade o sea, estas dúas están na súa casa aparentemente seguras e non sei que, pero realmente por calquer sitio, ¿no? Pode entrar un... Bueno, eso é verdade que te desorienta, porque hai un momento que eu pensaba que estábamos do dereito de pegar un xiro, non? De, non sei, 45 grados aí sí, a cámara e eso é certo. Depois, bueno, que eso é moito tamén de Argento, ¿no? Realmente incluso a resolución de todo, ¿no? Xa co crime destas dúas rapazas, ¿no? Non ten unha lógica espacial se reconstrues o tema, ¿no? Porque depois de facer todo este paseo, ¿no? Por a superficie do edificio, chegas a un plano falso subxetivo do asesino que está por fora do edificio, ¿no? E que está cortando como as persianas, ¿no? E depois desde dentro a outra é atacada polas costas, ¿no? O sea, non ten unha lógica espacial, vale? Como todo está montado de tal maneira que non ten consistencia lógica, ¿no? Igualmente, pues, a outra que baixa co grito da namorada, pues, tamén é atacada polas costas cando la ven da cima, ¿no? En plan, todo este tipo de detalles, ¿no? son super Argento. De todos modos, el ten nunha entrevista que fala de cal era o sentido, ¿no? deste plano secuencia, ¿no? E desexaba nunha determinada altura, cando se produce o homicidio destas dúas rapazas, unha certa presencia do autor no filme, o sea, del, ¿no? Son eu que non aproximo esa casa, vou para dentro e depois, como se fose un fantasma, envolvo-as coa miña capa. Eso que quer transmitir o movimento da cama, o sea, como que se envolve no perico. Argento. Sí. Vale, a grúa chamábase Louma. Louma, aí estamos. Era a primeira vez que utilizaban unha produción italiana. Sí. Tiña que ser importada de Francia. De todos modos, hai un non tan espectacular como este, pero máis lógico no contexto narrativo, e que está directamente inspirado deste plano secuencia. Hai outro en The Passenger de Antonioni, que é un filme con Jan Nicholson, e nada, tamén hai un xogo da cámara entrando e saindo da xanela do cuarto protagonista. Tamén sería de inspiración para Brian De Palma, por exemplo. Sí. De feito, que comentábamos aquí al de Snake Eyes, que eso que é un grande filme, hai un momento tamén que debe ser un tipo de grúa similar que tamén empeza a percorrer toda. Pero é que ambos, eu creo que aquí hai un tema de vidas un pouco paralelos, ¿no? Entre Argento e Brian De Palma, porque os dous de algún modo están influídos por Hitchcock, ¿no? Brian De Palma, os primeiros filmes, ou algúns dos primeiros filmes son prácticamente llados, Vestida para matar, o que sei, o esta de John Travolta, Blow Up, chámase, creo que sí, ¿no? Pues son llalos, que non hai máis, son llalos americanos. De feito, en Vestida para matar tamén hai un traveling por dentro dun museo que é espectacular, e ten máis lógica narrativa que este, ¿no? Ten a lógica narrativa de que hai unha persecución entre dúas persoas, ¿no? Bueno, non sei, eu creo que hai certa afinidade estilística entre estes dous, realmente. Sí, que eu penso que tamén calcara o plano de que está por detrás, en Rising Caín, ¿no? Non voy a decir. Penso que sí, bueno, pues que é igual, ¿no? Que móvese, ves que outro está perfectamente detrás. Sí. Pois, que máis? Dentro dos múltiples crimes que temos un, bueno, pues toda unha... Sí, bueno, logo esa cousa de que manda as cartas, que xa no aeroporto que lle cambian
a maleta esa, que é todo moi raro, que non claro, porque ti vas a falar por un teléfono e deixas nun aeroporto a maleta pois a 4 metros, ¿no? Sí, pero claro, eso entendo que ainda é o primeiro asesino ata ese momento non... Sí, bueno, estas mulleres está por ali, ¿no? No sé, Jane, ¿no? Chámase Jane, sí, que aparece aí nun momento. Xa está ali, xa está no aeroporto, ¿no? Sí, que claro, eso xa te fai sospeitar, como, digamos, a primeira sospeitosa, a primeira persoa que te indican que pode ser. Bueno, por resumir brevemente, a parte de Franciosa que xa o mencionamos, temos a Daria Nicolodi, que felizmente fai un papel moi desaproveitado. Sí, non pinta moito, non? Sí, me parece para ser un pouco Scream Queen, pero é como... Bueno, xa non ten unha función moi específica dentro da narración. John Saxon, que interpreta o axente literario do protagonista. Sí, que está aí como un gracioso. Sí, ten un certo elemento cómico. Sí. Pero penso que ela no principio ia ser a dos flashbacks, vale. Finalmente deronlle este papel que di ela que non lle aportaba moito, non? E así le interpretativo e tal, e que describiu a rodaxe como un pesadelo, e que porque tamén o Argento nun momento dado tamén lle di o actor que fai de Peter que bueno, deixase en pazas pa muller, e que ao final ela pega o berro que pega, non? Ao final do filme ia ser moito máis menos dramático, non? Ela decidiu, xa que era o último día de rodaxe, a última estea, pegar ali un berrido, non? E que lle serviu de ela como liberación. Pois, bueno, outros momentos do filme, e foi o momento que decidiu a súa filla, Asia Argento, dedicarse á interpretación, cando veo a mami a gritar aí. Sí. Pois, bueno, eso, Daria Nicolodi, John Saxon, Giuliano Gemma, que é o que fai de inspector da policía, Mirella D'Angelo, que é a xornalista lésbica que acaba morta de maneira acrobática despois deste plano secuencia, Verónica Lario, que interpreta a Jane, que bueno, así como detalle curioso, acabará sendo a señora de Berlusconi, e acabará sendo a ex de Berlusconi, porque penso que demandou, non sei que está. Pero non sei se ele influiu para de algún xeito, pero que para recortar a escena do sangue e tal. Sí, a do Brafeter estuvo prohibida emitirse en Italia por, bueno, supoño que polo gore, digamos, pero que tamén probablemente por ser... Bueno, todo isto non o mencionamos, pero Tenebrae está dentro das videonastis, ¿no? É verdade. E creo que estivo durante 25 anos prohibida en Alemania, ¿no? Que isto van a ver. Tampouco me parece tan dura este filme. Holocausto Caníbal, vale, pero que pues sí, comparte con Holocausto Caníbal, imagino, non o sei, pero imagino que comparta tamén con outra produción de 1982, que é o Descuartizador de Nova York, de Lucio Fulci, como non, rivalizando con este, e que penso que se non está nos videonastis me parece super injusto, porque esa sí podía estar nos videonastis, ¿no? Sí, esa é moito máis dura, moito máis crúa, moito máis, bueno, máis visceral, e mesmo un pouco máis machista, diría. Bueno, a todo isto estamos Verónica Lario e xa mencionamos Eva Robbins, ¿no? que a muller protagoniza os flashbacks, ¿no? Que máis dicir desto? A min encantoume o do perro. O can, é que agora nas escenas do can. Eu creo que probablemente sexa quizáis a unha escena que máis medo dá,
porque ves aí o can implacable saltando todo de repente. Es espectacular, salta como... Pero de novo ese rollo aparte dura moitísimo o tema do can bueno, e logo que non ten sentido ningún que acabe xusto onde el deixou as chaves, non? Que hai un momento que bota a man o pozo sí, porque dá a entender que vai matar unha prostituta. Sí, exactamente. Claro, todo está tan forzado para que ela acabe ali mesmo, ¿no? Sí. Bueno, para que sirva de excusa para que haxa mil planos tamén da súa roupa interior e tal. Bueno, sí. Neso non escatima o filme tampouco. Sí que eso, que ves aí como busca as chaves cas mans, non sei se nesta peli, pero parece ser que moitas veces as mans enguantadas do asasino é do propio Darío Argento. Do propio Argento. Sí, pues bueno, este plano secuencia comeza eso con esta rapaza abandonada no medio de esta urbanización ou de tal, que é asaltada por un can que escapa da finca na que está encerrado e persigue. Me gusta un pouco que comeza aí a como a darte patadas e na fuxida infelizmente acaba na casa do asesino. Sí, así porque sí. O sea, intenta coller ali fotos, non? De probas e tal. Sí, que as deixa así como saindo despois. Existe lástima, non? Un WhatsApp aí. E nada, chamame a atención, non? Que, bueno, finalmente a rapaza asesinada e tal. E hai tamén un plano, non? Que vai con un tipo con un cortacésped e bueno, vai atopando fotos de peña co pescozo aberto aí e tal, e non pasa nada ata que atopa un corpo, non é como sí. Que decir, visualmente, claro, está brutal. Sí, porque así no vemos que eso, que cada vez que comete un crime que sacas fotos e bueno, as guarda, non sei, moi ben por fetichismo. Sí, recreación un pouco, ¿no? De recreación visual do libro, ¿no? Que do O'Neill, ¿no? Do protagonista. Pues sí que cando, bueno, claro, despois desta persecución do can, que ela está na casa esa, porque obviamente se unes un pouco, se está eso na casa, nun compartimento da casa, e porque a casa do asasino, dun asasino polo menos, non? Un tipo moi... Sai un casoplón. Sí, a verdade. E logo, claro, vai para dentro da casa, intenta chamar por teléfono e aparece alguén, podes axudarme? Pois, obviamente vai. No. Paso. O sea, ademais aí, claro, é como, está clarísimo, non? O asasino é o cristiano, non? Este que tiña un programa, non? Sí. Quería entrevistar o escritor e tal. Claro, de repente van ali pola súa conta, son testemunha de como é asasinado, e aí ti dis, pero entón, que está pasando, non? Porque ten un cuarto aí con todo eso e non é o asasino, claro. Aí xa empeza un pouco... Sí, aí claro, comezas a liarte. Eu, claro, ao principio sospeitei de Anne, que estaba por aí, porque como tampouco entendía moi ben que finte agora pois dixe, pois vai ser esta que anda por aí, pero non, claro, tampouco tiña sentido máis tarde. Sí, non vos parece nese sentido tanto no bueno, na relación do escritor, non vos parece que o escritor é Darío Argento? Sí, pode ser, porque dá a sensación de que cando entrevistan son cousas que diría Argento e incluso cando a personaxe interpretado por Mirella D'Angelo, a xornalista feminista esta, ¿no? Que lle di que, bueno, que a súa obra é misóxina, que non sei que, non sei cuánto, eso. Argento alguna vez xa lle dixeron eso tamén, ¿no? Entón é como dá a sensación de que el intentando justificar un pouco a súa obra, ¿no? O sea, mola que fan un plano do outro do presentador, non? E bota os ollos para arriba, joder, xa están estas.
mulleres. Pois, sí, non sei, a mí me dá a sensación de que eso, de que, pero que bastante, no fondo é bastante paradoxal por como se resolve todo o enredo, ¿sabes? Que ao final acaba acusando un pouco tamén ao propio, ¿no? O propio protagonista, ¿no? Para chegarnos un pouco ao final, outra das mortes espectaculares que mencionamos aquí de pasada foi a de Jane, a de Verónica Lario, que é a morte favorita de Quentin Tarantino, se non teño máis se non estou errado, dixo que era a morte que máis impresionou no filme. En Kill Bill hai moita de un charro de sangre. Pero a verdade é que é super impactante. Sí. E a que me pareceu máis bestial. Sí. O que pasa é que logo ves aí a man que é unha man de plástico. Bueno, querías aportar a man de verdade. Pois, por suposto. Sí. Sí, é moi... Joder, e hai cando vai o policía a esa casa, bueno, todo o momento ese está bastante guai porque ves que comeza a chover e como que dalle moita forza a todas as accións. Que o policía de repente que está así parado detrás tardas un segundo en ver que a súa orella non é a súa orella, que é a orella de alguén que está detrás. É un momento, sí, eu creo, hostia, ten un momento aí o policía al final, non? Cando está ela na parte traseira do coche berrando e tal, non? Que está, pois aí, vamos, desesperada, pobre. Sí, a cabeza, non? E a mira en plan tranquila, que xa pasou, non? Chamou a atención que tamén só bebía cando estaba de servicio, non? Está ali dando indicacións co cubata na man. Pero ti non bebes? Non, dice, non bebes cando estás de servicio, non? Sí, só eu cando estou de servicio. Correcto. Logo ten a tensión sexual esta que hai entre o escritor e a Niccolodi, non? Que de feito hai un momento que teñen aí un bico e tal, ela dille, non? Isto pola mañán non aconteceu e tal, bueno, pois o toma o pé da letra, non? Porque ves que amanece no sofá. Eu aquí teño unha teoría respecto deso, non? Porque se non tampouco ten sentido un pouco o do flashback, non? Da praia. Eu creo que realmente o escritor é un maníaco, se acabou. É un maníaco e un maníaco sexual, o sea, é un maníaco de, a ver, é misóxino realmente porque odia as mulleres, porque non pode ter relacións con elas, fundamentalmente eso, porque con a secretaria, con o papel que fai Daria Niccolodi, non estivo con ela porque non. Pero claro, tampouco entendí moi ben esa historia que el estaba con Jane, pero que a deixou por Anne. No, é que non. Foi un matrimonio que se rompeu. Sen máis, non? Sí. E eu creo que o que te dá a entender, incluso o trauma inicial del na praia, é que o tipo é impotente, basicamente eso. E entón, bueno, pues unha maneira de quitarse a vergoña, non sei que, pues bueno, unha especie de mistura do impulso erótico e tanático, ¿no? Pues asesinar, ¿no? A muller como un sustituto do acto sexual, ou como un tal. Non sei, estou botándolle así filosofía que non sei se Argento se parou unha vez a pensar este tipo de historia. Pero que tamén o pintan, aparte dese, bueno, ese crime que explican ao final da súa xuventude, como que o pintan como que son crimes casuais porque aproveitou que había un asesino solto para botarlle a culpa para desfacerse da muller e tal, sí. Claro, que eso pinta como que é casual, que non é un maníaco por sí. Bueno, maníaco é, pero que non. Eu penso que sí, é un maníaco sexual. Bueno, pues pasaba en Night of the Hunter, ¿no? Que o fulano tamén daba a sensación de que tiña, bueno, certa impotencia. Non estaba interesado realmente no terreno sexual. Bueno, pero tamén no caso de Night of the Hunter, o tipo realmente o que facía, bueno, o sea, o interese fundamental era o diñeiro. Entón era para, bueno, pues, a mí que máis me dá, non? Estás
O sea, pero había un momento que ia como a un salón, ¿no? Que estaba ali unha señora bailando e tal, un espectáculo erótico tal, digamos que botaba a man ao pozo, non? Aí abría o coitelo, non? Así que sería como unha sustitución así a modo de, non sei, simbología fálica ou tal. E logo realmente cando casa con coa nai dos rapaces, ela de feito está interesada e el pasa olímpicamente. Sí. Pues bueno, aquí prácticamente de asesinato non falamos de John Saxon, de plena luz do día e tal. Sí, porque hai unha trampa o dos tacóns vermellos que aparece alguén marchándose con tacóns vermellos da praza. E claro, aí xa sí que non... Sí, pero é porque tú ves que se achega e depois se afasta, ¿no? O sea, basicamente Jane pero que vai verse co amante e que ve que o amante está morto e vai pillar a pistola e dar Me chamou a atención que un montón de escenas pola rúa, no, que hai xente discutindo pelexando e tal, é como claro, con tanta violencia nas rúas, non? Igual un pouco quere mostrar esa paranoia pero, como está a sociedade, mira aquí, tú falas directamente cando a personaxe do agente literario vai ser asesinado, non? Na praza. Sí. Que hai todo como unha serie... Pero en outro momento tamén, non me lembro agora cual, tamén hai peña discutindo, como, a sociedade está tola. Sí que nese momento, claro, ves en primeiro plano John Saxon mira para un lado, un plano de uns empurrándose, discutindo, miraba para outro lado o plano desta parella aí discutindo. Sí, pero depois un cativo xogando futebol, un tal. De algún modo non vos lembrou a Seidona per l'assassino? É moi diferente, pero é un pouco a mesma lógica, non? Que na cena esta no que hai o bolso está no medio dunha sala e que hai toda unha serie de modelos que pasan coas súas inquietudes, preocupacións momentáneas, non sei que, pero tú sabes que ese bolso vai ser robado en algún momento, ¿no? Aquí todo o mundo sabe que John Saxon vai morrer, ¿no? E a pregunta é de onde ven? Claro, eu que tamén cheguei a pensar, unha das miñas pesquisas é que estaban a matar en colaboración Jane e o axente. Jane e o axente. Sí, que eran, digamos, unha parella de... Porque como non cadraban moito por o espacio... Sí, porque que meten a escena de que están, non? Que ela está escondida ali, están na reunión co escritor e logo, bueno, pues teñen ali un momento... Así que se bican e tal, e como pensas que él dará importancia e joder, e ti dices, pero se pasa ti, pero ben. Entón el tamén aí dixen, bueno, pois será ela, pois ou vai traicionar agora John Saxon, pero ela está implicada en certo modo e tal, e nada. Pois si aí John Saxon é como un certo alivio cómico, porque non sei, a mí sorprendeume porque ten como así xestos moi divertidos, porque en outros papéis cando fai de así máis poli, como sí, máis de pai de Nancy Thompson, xestualidade máis dura, máis sí, aquí é máis italiana, non? É máis xestualizar cos mans, sí, o do sombreiro que está aí probando que non se cae pero que resulta que cae, non? Cae é unha metáfora. Bueno, e logo tamén non vos deu moita mágoa o rapaciño, o becario este, que é unha especie de Iwan McGregor xoven. Sí, pero que pintado, que non sei moi ben que le xera. Xa, pues, a mí, pues, non sei, caeume en gracia o rapaz dame moita lástima aí, non? Como revivía o trauma, non? De ver o asesinato e tal. E bueno, Iwan McGregor, non? Se non nos mandarán un loquendo como de James McAvoy. Que non comentamos, pero o millo di que pronuncia, bueno, suxire que pronunciamos mal James McAvoy, algo así. McAvoy. Pues nada, pues non sei, a mí non me dá pena ninguna porque pues mira, non sei.
Pero, claro, si que ves que digo que isto colleron aí o meteron ese problemón e ainda por riba leva un trauma e logo por bobo, non? Pues, volve por ali e xa, porque o matan e tal. Eso de inicio non é moi prudente que eso, por parte do escritor, levarse ao rapaz para investigar a un probable asasino. Xa, Pois sí, moi inteligente non é, non? pero bueno, aí entendo que cando muda o rollo es converter en un asesino, non? Si, iso que falamos Pasa antes. que te leva un pouco engano de a pedrada na cabeza, non? Si eu pensei que porque non se viu, pero claro, pois podía ser que realmente ao final podía ser calquer cousa, así que hai un momento que xa comezas a ter bastante claro. De todos modos, eso que comentábamos antes, que como un pues de Tenebrae, Profondo Rosso e tal, e Suspiriate, ¿no? Que Suspiria y en todas as Argento realmente o chelo da prima que está e tal, que é esta historia de que vou facer memoria, ¿no? E resulta que dentro da memoria localiza algún elemento que resolve de algún modo, ¿no? Enredo. Eu detesto eso, ¿no? Eu non gosto deso nada, porque se fose un elemento que tú vises nos primeiros planos dese evento, dices, vale, de acordo, ¿no? O sea, se non é trampulleiro. Se non é, en plan, non vou chegar aí nunca, porque non, sabes, igual a gracia do Who You Need é que te dé a posibilidade de adivinar quen é o asesino conforme a lógica dos elementos que están no enredo. Deixando pequenas pistas desto de que o tiveste de diante, pero non. Sí, claro. Sí, a mí eso en Profondo Rosso pasa igual, y en Suspir, en varias del eso, si yo pienso ben, pues non sei, pues ensíname esto a mí como espectador antes, ¿no? Igual tamén chego aí, ¿no? Sí. E o pobre entra no carro e estrangula con fío dentro da parte de atrás, todo un clásico. Sí. De todos modos, eso, bueno, unha vez que se acaba con Jock Saxon, xa se dan como 6 crimes seguidos nunha mesma estancia, sabes, va un detrás de outro, pim pam, pim pam, pim pam. Que non te pasa por aí, ben? Bueno, chamou a atención tamén que o policía acaba tendo certo respeto pola súa compañeira, non? Que cando a matan e tal, pues digamos que está realmente afectado e tal, pero o comezo do filme que está co cubatilla na man, bueno, van correndo para a cabina, non? Porque están recibindo unha chamada telefónica e claro, chegan tarde, pero máis menos chegan a vez, non? E dille, a próxima vez cámbiate con compañeiro, non? Porque que corre máis e tal, como, hostia, o tipo con cubate, non sei. Bueno, que se lle di a ela de algún modo, non? En plan, bueno, así para así non lle poderías botar a culpa, sabes? Xa. O sea que a saber cuántas veces tamén o tipo se descargou as responsabilidades nela, non? Xa, bueno, coa entrevista o escritor, non? Que falabas antes tamén, non? Que hai un momento que lle di o John Saxon, as lesbianas odiante porque non teñen bolas, non? Como a ti e tal, que xa. Sí, un ambiente masculino ese é o nivel. Sí. En fin, pois bueno, ao final estivemos facendo spoiler todo o tempo, non sei se en realidad hai 2 asesinos e non vou dar detalles, pero ao final é un exemplo que se chama Escenario Roger Ackroyd, vale? En base a un libro de Agatha Christie que se chama The Murder of Roger Ackroyd, de 1926, no cual acaba como acaba, ¿no? Non sei se hai que decirlo, xa mencionamos, ¿no? Sí, que pues que o propio narrador é o asesino. Sí, a partir ves eso, bueno, que comentaste un pouco antes. Ese final ten casi 100 anos. Que o que conté un pouco antes, que comeza a ser comezan a ser diferentes os crimes. Primeiro Canavalla, que é o cristiano que o movía o tema ese de dos pecadores, a xente de mal e tal. E logo que, claro, comezan a ser cun arma un pouco máis efectiva, como un hacha gigantesca. Tamén se ve nun momento que está quemando as probas, non? As fotos e tal, e está destruindo a navalla, botando todo o
Sí, de todas maneras na valla hai un momento que lle cae no mar, o sea, no mar nun estanque que ten ali cando vai perseguindo a rapaz antes de matar, que cando xa muda para o Machado. Non sei se hai algún tipo de elemento lógico de decir Argento, en plan, bueno, mira, basta de coitelas de barbear, que ninguén mata con esto, non? O Machado que ten oculto nun árbore hai 15 policías aí. Claro, aparte había un montón de poli tamén, o sea, que atopen a pedra coas cosas, nin falamos. Claro, e cando rompen a venta hai unha, non sei, como unha figuriña, é unha especie de pequena pedra rectangular, e sigue aí, eso, o día seguinte ou pola noite, que eso supónse que podería ter as huellas dactilares ou algo, non sei, un mínimo, buscar un pouco as cousas. Xa comentamos que non hai que pedir que non dá, porque Argento é como é. Bom, pues só para decir outra cosa máis de Tenebrae, bueno, hai unha referencia probablemente a Edgar Allan Poe, ¿no? O can do... bueno, sí. Polo can dos... Si, de feito falan... De feito mencionan o libro porque din a frase esta de non sei que, cando eliminas todo tal... sobrenatural, quedas colóxico, ¿no? Sí, sí. Nese relato sobrenatural ao can... Sí, porque o policía ademais é como moi lector de novelas de Agatha Christie, ¿no? Exacto. Pois non sei se queredes comentar algo máis de Tenebrae, se non vos digo un pouco do que foi da vida deste señor Argento. Pois nada, pois non lle foi relativamente mal, creo. Estive buscando datos de como saiu isto e en realidade non os conseguín, pero non lle debeu ir mal, ¿no? Non sei por qué, non me so. Non encontrei datos de... Todos os sitios penso que estivo censurada, non? E tardou un par de anos en estrenarse. Estivo en Sitges, parece ser nos 80. Sí, bueno, pues depois desto, en 1985 volve o Fantástico con Fenómeno, protagonizado polo Jennifer Connelly. Bueno, un delirio maravilloso. Tamén sae Donald Pleasence e sae un macaco quen acaba resolvendo o enredo. Sae Daria Nicolodi nun papel un pouco máis máis profundo e tal. Depois métese tamén en temas de producción e tal, xunto co irmão. Produce, pues, por exemplo, a dous pupilos que ten xustamente en Tenebrae, que traballan con él, que un é Michele Soavi e outro é Lamberto Bado, fillo de Mario Bado. Estaba nos créditos de Tenebrae. Sí, son asistentes de dirección ou así, e Michele Soavi fai un pequeno cameo, é o rapaz da moto que deixa o rapaz ali. Pois, bueno, para Lamberto Bava produce Demoni e Demoni 2, que son maravillosos. Un día podíamos, se facemos un especial, esos podían caer, Efecto escribe, ¿no? Sí, escribe e produce, sí. E para Michele Soavi, pues, produce La Chiesa e La Setta. Eu diría que Aquarius, pero non me apareceu aquí, así que non teño ni idea. Bueno, Michele Soavi tirará máis por un rollo, bueno, con Aquarius e tal, fará máis slasher, xa non fai... Lamberto Bava tira polo fantástico e este tira máis por, bueno, rollo slasher e tal. No caso de Michele Soavi, a inicios dos 90 deixa de dirixir, non sabe por qué. Pero bueno, ten cosas boas, o Soavi, ten rollos que están guais. Depois, bueno, 1977 fai Ópera. A mí pareceme que é un filme razonablemente ben,
pero polo que se ve pasou no mal, foi o... Tu viste? Pensabas que se pusiera a cantar, ¿no? Sí. Que por un momento pensei que, bueno, no 87 fai ópera. Fai ópera, un filme xa. que, de feito, bueno, non chega a ser ya, eu creo que é fantástico tamén. E interven a filla, creo, por primeira vez, a Sargento. Que de feito é este filme que pon como unhas agullas nas pálpebras da protagonista, non pinchando, pero que só pode ter os ollos abertos, ¿vale? Porque ten que asistir, digamos, ao asesino matar, ¿no? Bueno, a mí esta non me parece que estivese mal, pero polo que se ve foi moi dura, significou o divorcio tamén con la Jenny Colodi. Bueno, son follón, ¿no? 1990 fai con este de Coruña, con Romero, fai Due occhi diabolici, ¿vale? Cada un representa un relato de Edgar Allan Poe. Referirse a Romero como este de Coruña. Eso está bueno. Sí. Bueno, 1993 fai Trauma, que, bueno, moi demencial e tal. Aquí nos 90 entra nunha especie de espiral cada vez máis descendente, vale? O sea, como que as cousas non lle saen tan ben. Notase a nivel de valor de producción, valor artístico, e, bueno, narrativo xa non era lógico, consistente antes, o sea, se agora, ¿no? Fai La síndrome de Stendhal tamén con Asia Argento, que é o filme famoso no que Asia Argento é violada como 6 veces, ¿no? 5 ou 6 veces. Duro de rodar, ¿no? Con tu filla. Sí. 1995, 6, 7 ten un detalle moi bonito, ¿vale? Que xa falamos aquí cando foi, non sei se viste un paperino, da relación problemática que tiña Fulci e él, ¿no? Bueno, Fulci como que ten moito rencor e bueno, se refire a él como con palabras un pouco duras, ¿no? Eu imagino que tamén porque Fulci é como unha especie de self-made man, ¿no? De tipo que chegou do nada, que se meteu aí, e máis xente, bueno, foi levado ali, ¿no? Pola familia, ¿no? Creo que eso tamén fai, ¿no? En calquer caso, Fulci está moi enfermo, está moi acabado, e el ofreceuse para producir un filme, ¿no? Entendía que, bueno, era como devolverlo, ¿no? E tal, o problema é que morreu antes de acabar o filme. Era La Máscara de Chera, que depois se acabaría por dirixir o que se ocupaba dos efectos especiais. Bueno, non vi o filme, pero non debía ser o peor de Fulci, no. En calquer caso, en 1998 dirixe O fantasma da ópera, e isto é como das cousas máis baixas que se fixeron nunca. Sí, é como un insulto a inteligencia do espectador, non hai por onde ver isto, ¿no? Sí, que ademais ponlle neste caso debería facer ópera a filla, pero ponlle, bueno, a dobladora, ¿no? E dicirme como un montón de mentira, ¿no? Non ten ningún tipo de lógica, bueno, unha tontería, nada, horrible, non é ben acabado. 2001, visto que o anterior non debe funcionar moito, intenta volver como unha especie, como outra vez ao Yalo, ¿no? Cando xa o matara en 1982, ¿no? Intenta volver a él con Non o sono, que non estando mal tampouco é o máis reseñado, ¿no? O mesmo pasa con El Cartaio, que a xente sería 2004 e que a xente comparou con CSI Roma. O sea, perdía, non tiña tanto valor artístico, non tiña tanto tal, que máis? Na televisión xustamente fai cousas que están bastante ben, o sea, así como no cinema non acaba de ter un declive evidente, na televisión ainda fai cousas, ¿no? Pero a televisión italiana fai un telefilme que se chama Ti piace Gisco, que está entretido, ¿no? Está, bueno, ben, como a xenera indiscreta un pouco, bueno, está curioso.
e para Masters of Horrors dirixe 2 capítulos que curiosamente están entre os mellores da serie, para mí. Sí, eso lín que ahora sí un pouco como inesperado, ¿no? Sí, porque ademais son moi diferentes a, bueno, que el fai, sabes? Non teñen, é máis norteamericano, que non se nota que Argento non está a dirixir, ¿no? El dirixe o capítulo Pelts, que é sobre, bueno, collen peles, non sei, un cementerio indio, non sei que para facer abrigos, e eso non é boa idea. E outro Jennifer, que este sí que é moi curioso, é unha especie de relato de sucubo, así, que é un tipo que encontra como unha muller deforme, ¿no? Pero que exerce como un poder de atracción sexual moi forte, ¿no? Non sei, está moi curioso. E xa digo, facendo, pues, por exemplo, un ano máis tarde, 2007, La Terza Madre, que é a conclusión da trilogía de Suspiria, Inferno e tal, que no. Pero bueno, eso non sería o peor, porque en 2009 chega Giallo, ¿vale? Xa directamente chamado Giallo, ¿vale? Filme con Adrien Brody, Manuel Signer e Elsa Bataki. E, bueno, é o filme que Adrien Brody non quere que se emita, ¿no? Pues, literalmente non quere saber nada dese filme. Non sei que decir desto. O filme en sí, por la relación que este vino en Sitges, é de vergoña, sí. Vino en Sitges, o sea, as 12 e tal da noite, e a xente dando patadas no chan, e todos riéndose das actuacións, tanto de todos, bueno, é tremendo, que lástima. Que horror. Creo que se pode ver por internet ou así, de fácil, non sei se está no YouTube, pero non sei, para que queres facer eso. Bueno, pero que isto non é o peor, porque en 2012, ¿no?, dirixe Drácula 3D, ¿no? O sea, todo o que teña como, ¿no?, no título de 3D, xa normalmente Drácula 3D, pois eu non a vi, porque ia verla en Sitges, ¿no? De feito ia comprar a entrada e tal, e uns colegas dixeron non fagas eso, ¿no? E nada, terrible, o sea, é o peor que rodou nunca. Creo que sabe o Rutger Hauer, este tamén morreu hai pouco. Sí, que facía de Van Helsing. Está hasta fin, ¿no? Así facendo de Lucy. Pode ser. Non sei, eu vi algún plano e tal, e eso non ten moi boa pinta, pero bueno, o sea, polo que se ve como terrible, vamos. Pero había un proxecto aí, sí, aí con equipo. En 2014, creo, 2016, por aí, saiu a noticia de que quería facer un proxecto con Iggy Pop, que era facer unha adaptación cinematográfica do Home de Areia de Tad Hoffman. E bon, fixeron unha especie de crowdfunding e nunca máis se soubo esa historia. Sei que Argento hai un par de anos dixo, porque a xente dicía, bueno, que isto, decía que hai follóns entre os produtores, non sei que, por onde se vai rodar, non sei cuántos, bueno, xa hai anunciado outro proxecto, ¿no?, que creo que, non sei se coa filla tamén, que é o Chiali Neri, ¿no?, que supón que volve o Ialo outra vez. Non se sabe. Bueno, están pendentes estes dous proxectos e a saber cual sai, se paga a pena, ¿no?, se recupera un pouco o sentido ridículo e tal. En calquer caso, bueno, pues el incorpora ya ese gosto estético, o cromatismo, eso, o cuidado do espacio e todo eso, ¿no? Ata aquí Dario Argento, e se vos parece pasamos ao terceiro bloco. A ver, sí, recomendacións.
estamos no terceiro e último bloco deste octavo programa da segunda temporada que dedicamos a Tenebrae de Argento. Agora procederemos con a sección na cual comentamos pois as cousas que vimos durante a semana. Neste caso, bueno, como sempre, podemos comezar por ti, Miguel. Bueno, pois esta semana vi en Netflix, que últimamente como que sempre falo de algo de Netflix, pero que o teño moi a man e sempre tiro bastante. Pois fixo moi popular esta Queen's Gambit. Bueno, protagonizada por Anya Taylor-Joy, que, bueno, falamos outro día. Aquí eso salía en Split, na Bruxa, é unha serie que fala sobre unha campeona de xadrez, unha nena. Primeiro vese como de nena comeza a ter unha certa afinidade polo xadrez, ensínalle pois ela está como porque é orfa. Sí, en un orfanato, e o bebel, o conserxe, que o ve sempre co tableiro diante, que pídelle que lle ensine, e pronto vese vendo que ten unhas capacidades extraordinarias para o xadrez. Nada, bueno, pois digamos que narra a súa carreira de xadrecista. Recomendación para min. Sí, nunha ambientación, bueno, pois sería como nos 60, creo que era. Todo perfecta ambientación, ela perfecta, ves aí están varios, decir, a través da serie ten que facer diferentes actuacións por diferentes circunstancias. Moi ben, a verdade é que sempre o fai ben, sempre resolve ben. Eu a porei en recomendación tamén. Sí. Bastante. Ademais, claro, digamos, a única, non? Penso que sae outra xogadora de xadrez nun momento dado aí ao comezo, pero digamos que ela nun mundo de homes. Sí. Penso que a raíz da miniserie esta hubo un boom de mulleres, non? Que se interesaban e se apuntaban a... Sí, de repente esos cursos de xadrez e as cousas están moi sí, a mí, bueno, interesoume especialmente porque sí que, bueno, xa fai anos que non, pero durante moito tempo gustoume moito esa xadrez. Bueno, sempre está ben. Aparte, a ver, tampouco se precisas entender o xadrez nada para desfrutar da serie, verdade? Sempre, bueno, pois un plus, pero disfrutas, está moi ben. Ela está brutal. Sí. É a recomendación. Pois fica anotado en recomendación, entón. Queen's Gambit. Vale, pois eu vou recomendar esta semana un ilustrador que se chama Steve Katz, con dúas T's. É británico, ten 25 anos. Bueno, tedes no YouTube ten varias curtas súas, non? Digamos que fai moita crítica aos excesos da sociedade, non? O trato aos animais, todo con un estilo que digamos sería como os debuxos animados dos anos 20, pero logo tamén combinado con fondos tridimensionais, non? E bueno, eu vi en varias curtas e está genial. Por exemplo, unha que se chama Happiness, que está, bueno, protagonizada por unha rata. In the Fall, Man, en fin, bueno, duran pouquísimo, non? Ten unha boa colección delas no YouTube, así que nada, é a miña recomendación. Que ben, pois fica no dado entón. Eu vou falar dun filme que pasou polo pasado Festival de Sitges e que non tive a oportunidade de ver ata agora, e que se chama Jumbo, de filme francés, filme debut de Zoe Whitcott, realizadora, non sei como se pronuncia isto, ¿no? Tenemos axuda a Momiño a pronunciación. En cualquier caso, bueno, narra a historia de
de Jean, que é unha rapaza así tímida, que vive coa súa mãe solteira. A súa mãe é como todo o contrario, como moi extrovertida e tal, ¿no? Jean traballa pola noite na limpeza dun parque de atraccións, ¿no? De Norias, historias. E de algún modo pues acaba apaixonada por unha atracción de feira, ¿no? Que comeza a desenvolver sentimentos por Soame o argumento escoitar de un tal. Que raro el tema, ¿no? Sí, prevención. Sí. Me parece un high concept, ¿no? De estes que, bueno, si te sale algo bo, pues piensa como mujer o como, sí, ¿no? Tal. Pero aquí nunca me creo esta historia. No me parece suficientemente atractivo ese o jumbo este. ¿Pero qué tipo de atracción? De estes, ¿no sabes? Que son como unha especie de eixo que xira, ¿no? E a súa vez xira os asientos. Como a pala, quizás, que está aquí nas ferias as veces. Sí, non sei o nome científico de eso. Bueno, pero vamos, sí. Eso, pues esta pues apasiona de tal, e ten un erotismo. Non sei, parece moi estúpido, o sea, non hai que non... Sí, bueno, básico. Non sei, así como eso, mujer ou así, me pareceu que impresionoume moitísimo e tal. O sea, sí que me creí, vamos, os sentimentos que desenvolvía, ¿no? En este caso o Joaquín Phoenix, ¿no? Por esta aplicación. Eu aquí sí que non vexo posibilidades, non. E nada, bueno, pues decir que eso, que a rapaza protagonista se enfrenta pues a incomprensión de todo o mundo, ¿no? Como a, bueno, se reacciona como espectador diante do filme, que non... Prevención, sin máis. Vale. Nada, eso que nos aforramos. Sí. Pois eu teño unha que vin fai un tempo, chamase Severance, título aquí Desmembrados. É unha comedia inglesa, que é comedia a los oficinistas, sí. Non a vin. Se vin no festival, bueno, vin no festival de Sants. Só que a xente en plan, vas a morir virgen, tal, no sé. Pues puxeronnos esa. Eu lembro o póster que era pues, un tipo portándose así, non? E poña, a empresa está facendo recortes. Sí, bueno, a ver, desde o punto de vista do humor, ben, porque ten coñas así, sí. Guai e tal. Esos son uns oficinistas que como unha especie de reunión de empresa para facer grupo, pois van a unha casa afastada no bosque e tal, e eso como que equivócanse de casa e todo é moi ruín, todo moito peor do que pensaban. E claro, de repente comezan a ver crimes, comezan a caer. Bueno, eu vou poñela en recomendación por a gracia que me fixa, verdade? Sí, son uns crimes así, bueno, interesante de verse máis, tampouco. Sí, pero entretida. Sempre estivo aí, non tive na oportunidade, pues mira. Está entretida, está simpática. Porque non a sacaran así en dueto, que estreara ao mesmo tempo a de As Cabras estas. No, as ovellas asesinas, sí. No? Que era aí non sei cantos millóns de ovellas en Nova Zelanda. Sí. Esa tampouco tive o gusto. Esa puxeron no mesmo ano no Festival de Sants. Pois Severance, recomendación. Moi ben. Pois fica anotado entón, Severance. Vale, pois eu vou falar dunha serie de Netflix tamén, que se chama Unbelievable. Son 8 episodios e vai dunha rapaza que é violada, denuncia e logo retráctase da denuncia. Entón comeza a ser ela un pouco a víctima de investigación, non? O primeiro capítulo é durísimo, digamos, todas as trabas legais, non? Que fan recrear unha outra vez, non?
hai un par de policías homes que, bueno, non teñen unha sensibilidade, e digamos que pasa un tempo, hai dúas detectives que comezan por separado a investigar casos similares. Entón comezan a dar cabos de que pode ser un violador en serie. Bueno, está protagonizado por a rapaza de Caitlin Dever, que eu non a coñecía de nada e o fai espectacular. Logo o dueto de detectives son Meredith Weaver, que tampouco a coñecía de nada, pero a outra é Toni Collette, que sabe siento paisón por sabemos. Bueno, as tres están moi ben. Eu creo que a vin esa. Sí, no, sí, no, de que estás contando, sí, creo que a vin durante o confinamento, además. Si, non sei cando se estreou, leva un tempo xa. Sí, que Toni Collette fai un papel así da policía como forte que... Sí, como máis veterana, non? Sí. E a outra está, digamos, ante o seu primeiro caso. Vale, sí, cabín. Tamén tiven, pues, unha é máis ten así sentimentos religiosos, non? A outra, pues, pasa de todo, teñen así un teñen así os seus momentos, non? De incompatibilidade e tal, pero ao mesmo tempo van posando unha relación que está moi ben. Eu, vamos, de recomendación. Sí. Vale. Pois fica entón anotado. Unbelievable. Moi ben. Pois eu vou falar de outro filme que pasou por Sitges. Rent a Pal. Tenho a descargada. A tela? Sí. Vale. Pois que tal? Rent a Pal. Penso que é a primeira obra de John Stevenson e conta no elenco con Will Wheaton, sí, famoso enemigo de Sheldon, e Brian Landis Falkins, ¿no? Bon, isto vai de un tipo, bueno, nos anos 90 ou así, un tipo que, bueno, ten problemas de adaptación social, un tipo que cuida unha mãe dependente, que non ten tempo nin capacidade como para nin habilidades sociais, ¿no? Como para coñecer fundamentalmente mulleres, ¿no? Que é o que lle preocupa. Entón recorre ao Tinder da altura, que era, bueno, pues un servicio que te daban uns vídeos en VHS con bueno, pues, presentándose, ¿no? Pues teño tales aficións, Tinder, ¿no? Sí. E é tan dramático e triste como o propio Tinder, e tal, o peor, porque tens que pagar por o caso que este non lle funciona, ya tens que pagar por cada cinta que ves, claro, e claro, non tens a certeza de que de tal. En calquer caso, nunha destas viaxes que fai ao centro onde fan os contactos, non? Encontrase unha serie de vídeos como descatalogados ou tal, un que se chama Rent a Pal, aluga un amigo, ¿no? E entón chama a atención e compra o vídeo e tal, ¿no? E entón é un vídeo no cual aparece un aparece un rapaz que se chama Andy, que é o Will Wheaton, ¿no? Que é un tipo con moito charme, que lle dá como moita conversa, o sea, mentira, o sea, simula conversa, que comeza como a interactuar coa propia bueno, que vexo no trailer, ¿no? Sí, comeza a interagir coa grabación, pero porque este acaba como sabendo un pouco as pausas e tal do vídeo, ¿no? E ben, en principio ves como bueno, como ao final é un certo apoio, unha certa axuda o vídeo este de Andy, pero como que esa relación se comeza a volver problemática, sobre todo cando bueno, pues o protagonista ten un match ten unha muller interesada, ¿no? Polo seu vídeo e tal, e bon, eu vou na por en recomendación. Eu gostei moito do filme, penso que o final é un pouco atrapallado, moi duro, pero mantén, bueno, sí, a mí convenceume,
bastante digna do que de Sitges este ano, das mellores. Si, é que eu o conecía por iso, porque eso, escoitei falar dela por Sitges. Sí, pois non está nada mal, Vale, pois guai. Igual hai algún momento que se fai un pouco creíble, no, máis tirando que ao final, pero en xeral moi ben. Anotado queda. Anotado. Pois eu quero falar dunha peli que non vira e que creo que falaste dela un momento, Nightcrawler. Maravilla. Boísima, xa desde agora digo Recomendación, estamos todos de acordo. Sí. É un tipo que é un probable psicópata, porque é moi cabrón, que eso, estás en curro e pois comeza eso a mirar modos de gañarse a vida. Fíxese, presencia un accidente, como van os reporteiros correndo aí a gravar e que lles pagan por iso, entón di, pois eu podo facelo. E comeza a facelo, pero a facelo con de modos turbios. Nada, bueno, pois non vou contar moito máis, pero eso, Dan Gilroy é protagonizada por Jake Gyllenhaal, que é moi ben. Sí, tope. Sí, pero están os seus mellores, bueno, que hubiera, non delas, os seus mellores papeles. Así que ves que hai algo que non é ben, que non ten ben, non funciona. Al final é tamén unha crítica, ¿no? Tanto a cultura corporativa como sí, os medios de comunicación, ¿no? E logo está outra actriz como é, a René Russo, que digamos que fai un contrapunto de aí moi interesante tamén, dentro de que está entre psicópatas todo. Sí. Pois sí, Nightcrawler, recomendación. Sí, eu tamén concordo. Pois notado. Vale, pois eu teño tamén recomendación que vin fai 4 días ou así, o Home Invisible, deste ano, Blake Wannell dirixe, que ten outra que se chama Upgrade, que eu non vi, pero que falaron moi ben dela. Bueno, nada, é unha nova volta á historia do Home Invisible, non? Aquí a protagonista é Elisabeth Moss, que é a protagonista, por exemplo, de o Conto da Criada, ¿no? Conto da Criada, saía en Mad Men, sí. Digamos que aquí fai é a muller dun fulano que ademais é ultra posesivo, non? Ten todo mega controlado, e ademais pois é un prodixio no campo da óptica, e por aí van un pouco os tiros, non? E bueno, a verdad ten momentos que me pareceron boísimos, penso que é un filme super disfrutable, con esa visión que lle dan, non? Un pouco de esa masculinidade moi fodida e tal. E nada, poño en recomendación. Como se chama, perdón? É Home Invisible. Sí. Vale, sí, que estreouse eso como pouco despois do confinamento. Sí, creo que foi unha das primeiras que vi no confinamento. É de Blumhouse tamén, que vamos, digamos que un filme de pouco presuposto e tal, pero vamos, que non é algo que en ningún momento se note en ningún momento. Sí, ademais ten eso de un subtexto feminista e bastante evidente, pero bueno, que non cadra mal coa historia, bastante ben. Bueno, pues eu vou concluir entón con Bullo, de 2019. Bullo, que significa oscuridade en italiano. Debe ser o filme debut de Manuela Rossi. Os repartos son Valerio Vinasco, Denise Tantucci e Gaia Bocci, ¿no? E sí. no, o sea, non debe ser, quitando elas son moi novas, o sea, ten pinta de que debutan tamén. Conta a historia de 3 irmás que viven co seu pai, 3 irmás que viven co seu pai e non poden sair ao exterior. Só pode sair o pai porque hai teóricamente hubo unha explosión solar, non sei que historias, ¿no? E entón é como perigoso sair, ¿no?
Non sei avanzar moito máis no enredo, pero digamos que ten dúas referencias clarísimas este filme. É moi parecido a dos filmes que se chaman Canino de Lanthimos e Miss Violence, que é un filme grego que tamén non é de Lanthimos, pero é un pouco na esteira. Entón non sei se sabedes máis ou menos por onde poden ir os temas. Non tens moi claro se fora hai un apocalipse ou non. Esta se chama? Bullo. Digamos que aquí tamén ten unha especie de subtexto feminista, porque o pai aproveita este elemento de confinamento das tres fillas para impor unha certa tiranía e unha certa ameaza incestuosa sobre as máis vellas, non? O sea, ten cousas que están ben, o sea, a historia non está mal, o sea, toda a ambientación, sobre todo o interior da casa e tal, está moi ben. O que pasa é que hai dúas cousas que para min fan a rebaixar un pouco cara eso que era me. Unha, que é eso, que debe moito a outros filmes, é moi parecida, moito, ¿no? Pero moito a Canino e a outra. E bueno, e outro problema que ten é que ten algún momento bastante increíble, ¿no? Dice, bueno, isto é unha casualidade maravillosa, pero non ten lógica que se dé. E bueno, o sea, está entretida, non é me tirando a recomendación, ¿no? É algo que podes ver e que entra, bueno, son momentos duros, momentos desagradables. Pero non é desagradable Canino, eu creo, non? Sí. Pero desagradable nivel... A ver, hai unha ameaza incestuosa. Nivel serbio. Hai unha ameaza incestuosa, vale? Pero non chega aos niveis de Serbian Film, por exemplo. Vale. Hai feito. Pero, eso, vese ben. O sea, podes verlo... Eso. Se máis. Bueno, pues chegamos ao fin, entón, do programa e quedamos a ver... Bueno, xa unha vez que pasamos digamos a ronda de nosos tres, tocaríamos facer un especial, e neste caso vamos facer como unha maniobra importante, porque non vamos falar de filmes. Bueno, que hubo un programa que non falamos de nada tamén que fomos ali a falar das nosas vivencias e tal. No, pero nesta ocasión sí que será un produto audiovisual, pero non serán filmes, serán videoclips. Entón, vídeos musicais que falaremos no programa 9 da segunda temporada, que levará por título Mal de Ollo 666 Mixtape volumen 1, no cual, pues eso, trataremos cada un de nós elixirá 6 videoclips que nos chamaron a atención e os comentaremos aquí en directo. Os veremos mentres os comentamos o que nos parece. Correcto, que sae o experimento. O experimento sempre hai que... O próximo ano, cando saibamos como funciona, se nos pasou, xa non somos post-millennials ni nada desto, pero o próximo ano facémolo ao vivo en YouTube, en streaming. Pero bueno, o volumen 1 vai ser tradicional, vai ser isto grabado e nos falando. Bueno, eso. Mal de Ollo Mixtape 666 volumen 1. Moito obrigados ao Galloso, que non dixemos estes días, pero que nos volve a coller. A xente que comentades e nos dicides cousas polas redes sociais, moito particularmente a Momiño e o Dilo, que son moi constantes. E nada, recordar que eso, como de sempre, que estamos en Facebook, Twitter, Instagram, en iVoox e na propia páxina maldeollo.agora.gal. Sen máis, pois vémonos aí na seguinte, a ver que tal, máis musical que sacando os cornos. Abrazos. Vémonos.
Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.